As AMPAs do CEIP Amadeo Barroso, as Mercedes, Inmaculada, Irmáns Villar, Mestre Vide, O Couto, Prácticas e Vista Hermosa presentaron un escrito no Concello no que exixían que o Goberno municipal rectificase na súa decisión de eliminar da programación do Entroido a celebración escolar dos xoves de compadres e comadres na Praza Maior. Alegan que se trata dun evento de ampla tradición que leva décadas festexándose, polo que pedían a súa inmediata reincorporación ao programa deste ano e que se garanta, ademais, a súa celebración en futuras edicións co fin de protexer o patrimonio cultural da cidade. As familias e os centros escolares descubrían o día no que se publicou o programa do Entroido do Concello de Ourense deste ano que non figuraban nin os obradoiros que se organizaban nos colexios, nin as carreiras dos xoves de compadres e xoves de comadres. Tras consultar coa Concellería correspondente o motivo desta supresión, non se lles ofreceu ningunha xustificación satisfactoria. Esta eliminación causou un gran malestar entre a comunidade educativa, xa que consideran que se trata dunha decisión unilateral perxudicial para a transmisión do patrimonio cultural de Ourense e que menoscaba a importancia que supón esta cita para o alumnado da cidade. A presión social obrigou finalmente o Concello a rectificar. Agora veñen de anunciar que o xoves 27 celebrarán na Praza Maior xoves de compadres e comadres cos escolares da cidade.